Imos ver neste vídeo o que son as funcións tanto en matemáticas como en informática. Veremos os parecidos que hai tanto nunha parte como noutra. En matemáticas, unha función é unha relación de dependencia entre dúas variábeis que habitualmente chamamos x e y. Esta relación de dependencia quere dicir que para calcular o resultado imos ter que facer uns cálculos a partir da variábel x. Este xeito de falar tamén se emprega habitualmente na lingua. Por exemplo, dicimos que unha persoa merca unha casa en función do que gaña. Según os ingresos que teña, así poderá mercar unha casa ou outra. A función asocia a cada valor de x un único valor de y. Isto é importante. En matemáticas hai operacións na que o resultado pode ser múltiple. Por exemplo, na raíz cuadrada. A raíz cuadrada de 9 é menos 3 e máis 3. Por tanto, a raíz cuadrada non vai poder ser unha función, porque non temos un único valor de y para cada x. Por outra parte, dicimos que y é función de x, polo que aí tamén se chama f de x. Polo que estamos escribindo se empeza a aparecer a idea de función en informática, xa que temos unha variábel e un nome dunha función. En matemáticas poderemos ter como exemplo esta función. Función de x é o doble de x máis 1. Deste xeito temos uns valores para esta variábel que sustituiremos no cálculo que temos que facer. Se escollemos o valor 0, sustituimos x por 0, facemos as contas, 2 por 0 é 0 máis 1, 1. Escollemos o valor 1 e sustituimos no lugar de x, 2 por 1, 2, máis 1, 3. E así cos valores que nos queramos escoller. Importante, estes valores os escollemos segundo o que nos pareza. Podemos escoller valores con decimais, podemos escoller valores con números máis grandes, pero a mellor eso nos dificulta o cálculo. Como temos o valor x e o valor y, se os emparellamos, poderemos ter un par de coordenadas. Isto nos fai lembrar o eixo de coordenadas. Temos un punto que se define por dúas coordenadas. O levamos a un debuxo e temos que o punto A está no lugar onde x vale 0 e y vale 1. O punto B está no lugar onde x vale 1 e a y vale 3. Do mesmo xeito o punto C e D. Se os unimos, están nunha recta. Por iso, a función que escribimos antes é unha función que non ten potencias, é unha función de tipo lineal. Se nos imos á informática, podemos dicir que unha función é un agrupamento de instruccións para resolver un problema parametrizable, que ten unha estructura, que son as propias instruccións, e unhas variables, que son os parámetros. A que lle chamamos parámetro? A algo que nos utilizamos como variável, pero logo, cando executemos e queramos calcular unha función, será sustituído por un dato. Para escribir unha función dun xeito que se poda entender en calquera idioma, podemos usar o pseudocódigo. No pseudocódigo non estamos empregando as normas dunha linguaxe, senón que estamos escribindo dun xeito máis cercano a quen vai a programar que instruccións ten que programar para resolver o problema do que queremos ter un resultado. Desta forma, podemos poñer en pseudocódigo a función que tiñamos en matemáticas como o dobre de x máis 1 e o resultado de f, que é a nosa función. X é o parámetro, que vai ser unha variábel dentro da nosa función. Unha función máis complexa é a función de potencia. Nas linguaxes de programación non está como operador básico a potencia. Temos a suma, resta, multiplicación e división, pero non temos o operador de potencia. Unha potencia necesita unha base e un exponente. A base é o número que repetimos e o exponente é o número de veces que o repetimos.
Deste xeito, 2 elevado a 4 é 2 por 2 por 2 por 2. Se en vez de números temos letras, a elevado a n é multiplicar a por n veces para obter o resultado. Neste pseudocódigo podemos ver como programar a función de potencia. A é a base, n o exponente. De entrada, a potencia vale 1. Cando o exponente é 0, calquer número elevado a 0 vale 1. Se temos que chegar ao exponente n, empezamos en 1, imos aumentando de 1 en 1, e cada vez que vayamos aumentando en 1, multiplicamos pola base. Deste xeito, multiplicamos máis veces ata chegar a n. Cando cheguemos a n, acabarase o bucle. Xa teremos almacenado en potencia o resultado que queremos calcular e, desta forma, tamén acabamos a función. Poderíamos pensar dun xeito alternativo como programar a función potencia. Dicíamos que se o exponente é 0, o resultado ten que ser 1. Se o exponente non fose 0, se diminuímos en 1 o exponente, pero multiplicamos por a o resultado, temos outra forma de irnos achegando ao resultado final. Desta forma, diminuímos o exponente empregando a función que estamos definindo dentro das propias instruccións da función potencia. É o que se chama unha función recursiva, porque a solución recorre á mesma definición do problema. Fronte a iso, tiñamos na pantalla anterior unha definición iterativa. Son dúas palabras que se empregan en informática para enfrontar dous tipos de programación: a programación que usa bucles e a programación que emprega a propia función na resolución do problema. Lóxicamente, se empregamos a definición da propia función, debemos achegarnos a un caso onde xa non se empregue máis esa definición, que é o caso base. Se en vez de achegarnos nos alonxáramos, esta forma de programar non daría un resultado. Imos ver a continuación a programación en linguaxes de algunhas funcións para que vexamos resultados prácticos. Imos programar en Scratch o que vimos na teoría. Para programar funcións debemos ir á parte onde está os meus bloques, xa que unha función é un bloque de instruccións. Creamos un bloque que lle vou poñer como nome da función f. Voulle engadir unha entrada que vai a ser unha variável x. Se programamos a función matemática, temos que poñer os cálculos que imos a facer. Vou ir poñendo xa a instrucción de dicir e os cálculos que imos facer na función que vimos era multiplicar por 2 a variável x e o seu resultado sumarlle 1. Por tanto, empezamos polo final, que é sumarlle 1, e multiplicamos por 2. 2 por x. Xa temos a función programada. Agora a imos empregar nun programa onde se pregunten varias veces cal é o valor de x. Imos á sección de control onde temos o bucle. Por exemplo, repetimos 4 veces, podemos variar o número. Imos á sección de sensores onde imos preguntar cal é o valor de x. E na variável resposta vai estar o que introduzamos por teclado. Imos facer a chamada á función poñendo a instrucción f co dato resposta. Para darlle un inicio ao programa, imos á sección de eventos, escollemos ao premer a bandeira en verde e para rematalo imos parar.
prememos a bandeira verde, nos pregunta cal é o valor de x, por exemplo, 2. Facemos as contas e corresponde ao valor 5. Damoslle o valor 0. Facemos as contas, dá o valor 1. Se lle damos o valor menos 1, o resultado é menos 1 tamén. E se lle damos o valor para x de 1, o resultado é 3. Deste xeito, vemos neste programa como programar funcións que son semellantes ás matemáticas que poderíamos programar a outro tipo de funcións segundo sexa o noso problema. Imos programar en Scratch a función de potencia. Para programar funcións, imos aos meus bloques e lle dou o nome da función que eu queira, neste caso potencia. Para calcular unha potencia precisamos a base e o expoñente. Entón lle engadimos os parámetros base e tamén exponente. Xa podemos crear o que se chama cabeceira da función e imos empregar as variables que nos fagan falta para ir guardando os cálculos. Creamos unha variable que chamo potencia, que lle imos dar o valor 1 no principio, porque, como dixemos na teoría, calquera potencia de expoñente 0 vale 1. Temos que ir multiplicando a base polo número de veces que nos indica o expoñente e para elo imos empregar un bucle. Aínda que na teoría tiñamos indicado o bucle para, neste caso se nos adapta moi ben o bucle repetir, porque imos repetir exactamente as veces que nos indique o exponente. A conta que imos facer é multiplicar a base polo resultado que xa tiñamos en potencia. Imoslle asignar a variable potencia o resultado de multiplicar o que tiñamos antes en potencia, que é o valor 1, por a base. Deste xeito temos 1 pola base, unha vez sola base. A base pola base sería o cuadrado. Se temos o cuadrado e o volvemos a multiplicar pola base, temos o cubo. O cubo multiplicado pola base, teríamos o resultado coa potencia elevada a 4. Deste xeito, imos multiplicando ata chegar ao exponente. Unha vez que rematemos o bucle, xa está calculado o resultado. Imos a dicilo, para elo imos a dicir unha mensaxe outra mensaxe co resultado da variable potencia. Xa temos programada a función de potencia. Como vedes, esta función nos axuda a completar os operadores, xa que non existe operador de potencia ou outros máis complexos. Imos facer agora o programa que nos pide os datos da base e do exponente. Para preguntar, imos á sección de sensores e pregunto cal é a base. Na variable resposta teño o que me introduzcan por teclado, pero nós queremos emplegar outra variable que chamo base para na segunda resposta ter xa almacenada na variable base o que me introduciron antes. Entón, asigno a resposta a variable base. Volvo preguntar de novo cal é o exponente. Asigno, creo unha nova variable que chamo exponente e asigno a exponente o que haxa introducido en resposta. Agora imos empregar a función. Para elo imos a bloques e emprego potencia poñéndolle
as variables que van a ser os nosos parámetros, base e exponente. É moi importante respetar a orde porque isto vai a facer unha identificación na orde onde estean declarados os parámetros. Imoslle poñer un inicio ao noso programa, que sexa cando prememos a bandeira verde, e tamén lle imos poñer a parada unha vez que xa teñamos chamado a función e escrito dentro da función cal é o resultado. Nos pregunta cal é a base, por exemplo 2, cal é o exponente 4 e nos di que o resultado da potencia é 16. Se empregásemos outros números, base 3, exponente 2, o resultado da potencia 9. Desta forma, programamos de xeito iterativo a función de potencia. Imos programar en JavaScript as funcións que vemos na teoría. Imos empezar coa función que semella máis unha función matemática. Para programar en JavaScript temos esa palabra reservada e o nome da función poñémoslle o que queiramos, igual que o nome do parámetro. Emprego chaves para agrupar as instruccións que forman parte da función, para indicar o principio e fin da función. Aínda que a instrucción sexa tan sinxela como unha sola instrucción, debo poñer esas chaves. Poño o cálculo que quero facer nesta función. Debemos empregar a palabra reservada return para devolver o resultado da función a cando fagamos a chamada desta función noutra parte do programa. Explico a continuación o que quere dicir iso. Imos chamar varias veces a función f coa variable x utilizando un bucle. Entón, por exemplo, empezando no valor 0 ata chegar ao valor 4, aumentando de 1 en 1, isto nos sirve como se fose para facer unha táboa onde vou chamar a función f coa variable i, que esa variable será copiada no lugar de x e despois será operada dentro da función. Voulle chamar, por exemplo, a variable i. Entón, con isto, escribo nunha páxina HTML, que é a que estamos empregando, x é igual ao valor que neste caso teña a variable i, e a variable i para a súa coordenada, a variable i ten o resultado de a variable que almacenou a chamada a función f. Voulle poñer unha nova liña para que teña un aspecto máis ordenado, guardamos o arquivo, executámoslo, por exemplo, en Firefox, e a continuación temos esa parella de valores. Cando x vale 0, a función vale 1, cando x vale 1, se multiplicamos 2 por 1 son 2, máis 1 3, e así sucesivamente. Deste xeito, programamos en JavaScript unha función que é a función lineal i igual a 2x máis 1. Imos programar agora en JavaScript a función potencia. Potencia é unha operación máis ou menos sinxela, pero non está incorporada nas operacións básicas que temos na linguaxe de programación. Como sabemos, con a potencia é repetir unha multiplicación, podemos programala nós. Empezamos usando a palabra reservada function, lle poñemos o nome que queramos, por exemplo, potencia, e o nome dos parámetros que nos parezan mellor. Por exemplo, para que se eu volvo a utilizar este programa dentro dos meses e saiba que significa cada parámetro, lle podo poñer un nome que me axude a identificalo. Lle podería ter chamado tamén A e N, A e B, etc. Pero me parece que máis adecuado para manter o código e reutilizalo empregar eses nomes. Unha función é un bloque de instruccións, entón temos que poñer unha apertura e un peche de chaves para dicir que aquí inicia a función e aquí a remata.
dicíamos en matemáticas que se temos o exponente 0, a potencia vale 1. Entón, empezamos definindo potencia como o resultado 1. Agora, nun bucle, imos ir multiplicando dende 1 ata chegar a exponente, aumentando de 1 en 1. Tamén temos un inicio e fin de bucle, e o valor da potencia é o que valía antes multiplicada de novo pola base. Desta forma, imos acumulando as multiplicacións no resultado de potencia para irnos achegando ao dato que queremos calcular. Deste xeito, temos calculado o resultado. Empregamos a palabra para devolver o resultado e xa teríamos programado a función. Imos empregala. Para iso, vou facer dúas preguntas á persoa que usa o programa para saber que dato quere utilizar como base e cal é o dato que quere utilizar como exponente. Destas preguntas vou ter guardado nunha variábel que lle chamo base e exponente que coincide co nome dos parámetros. Poderían coincidir ou non. Me parece máis adecuado chamarlles así porque, como vos dicía, cando volva a ver o programa dentro duns días, meses, semanas ou anos, xa terei unha idea do que significa cada variábel. Agora teño que facer a chamada á función. A chamada a fago escribindo o nome da función e poñendo as variábeles que quero pasarlle como parámetros. Isto darame un cálculo que queda almacenada na variábel resultado. Para rematar, vou escribir na páxina HTML elevar a base que me dean como dato a o exponente que me dean tamén como dato e o resultado que me deu a función de potencia. Gardo o arquivo, executo en Firefox, me pregunta cal é a base, lle digo, por exemplo, 2, o exponente, por exemplo, 4, e me deu o resultado. Se recargo a páxina web, volvemos a executar o script, me pregunta de novo cal é a base e cal é o exponente e me di de novo o resultado. Dixeramos na presentación teórica que a función de potencia tamén pode ser programada dun xeito recursivo. Para elo, como a función é distinta, teño que poñer un nome distinto. Non lle podo chamar exactamente igual porque, se así fora, cando eu fixera a chamada, non sabería a cal das dúas acudir. Entón lle poño, por exemplo, R mayúscula para dicir que é recursiva. Podo empregar de novo os mesmos nomes para os parámetros e programo a condición no que o exponente é igual a 0. Para dicir que é igual a 0, poño dúas veces o signo igual, xa que se o puxera unha sola vez, isto é para asignar, para guardar. Eu non quero guardar o valor 0 en exponente, quero comprobar se é igual. Se fose isto, o resultado sería 1. Sen embargo, se non fose isto, o que teño que facer é volver a multiplicar a base pola función potencia coa mesma base, pero cun exponente unha unidade menor. Deste xeito, nos imos achegando ao caso base no que valería 0, o exponente. Imos ver se eu chamo a función potencia recursiva coa mesma base ou mesmo exponente
non estou pedindo de novos datos, senón que estou utilizando os que me introduciron antes. Vou escribir o resultado na página web, vou facer unha nova línea e vou copiar o texto da mensaxe, me vai valer, aínda que copiar e pegar non é unha boa idea, xa que se houvese algún erro o estou propagando. Se detecto o erro non o teño que corrixir solo no primeiro lugar onde se produciu, senón que teño que revisalo en todas as copias que fixera. Copiar e pegar non é boa idea de xeito xeral, se é unha cousa moi sinxela e moi evidente, podémolo permitir. Gravamos de novo o arquivo, executo de novo, se por exemplo poño 3 elevado a 4, o resultado en ambos casos é o mesmo, xa sexa coa función iterativa ou recursiva. Deste xeito vemos dúas solucións distintas para un mesmo problema. Non hai un solo xeito de resolver os problemas. Como vedes, as solucións teñen unha forma lixeiramente distinta. A versión recursiva é de menos código, pero pode ser máis complicada de entender. A función recursiva é máis curta, pero pode ser máis complicada de entender e no caso de ter un erro pode ser máis grave, xa que se en vez de achegarnos ao caso base nos estamos alonxando, estas chamadas serán infinitas ata que se encha a memoria do ordenador e quede bloqueado o equipo. É un custe bastante alto porque teríamos que desbloquealo. Con isto vemos estas dúas formas para programar funcións e podedes practicar todo o que queirades con outros exemplos que se vos ocurran. Rematamos esta clase. Se tes dúbidas ou comentarios, podes deixalos neste vídeo ou escribirme a pregunta@santiprofesor.es. E xa sabes, se che gustou, dillo aos teus amigos, e se non che gustou, dillo aos teus inimigos. Podemos estudiar las lecciones aprendidas y no podremos aprobar.